Queridos estudantes de Hogwarts, hoxe enfrontaránse a un desafío que poñerá a proba non só a súa valentía, senón tamén a súa sabedoría e o seu compromiso co ben. A pedra filosofal, esa sustancia lendaria que pode transformar calquera metal en ouro puro e producir o elixir da vida, otorgando a inmortalidade a quen o beba. Converteuse no obxectivo do mago oscuro Voldemort, cuxo desexo de inmortalidade só pode traer destrucción e sufrimento. Por iso agora, máis ca nunca, deben actuar con determinación e prudencia para asegurarse de que esa poderosa reliquia non caiga nas mans equivocadas. A pedra filosofal actualmente atópase nun lugar seguro dentro de Hogwarts, protegida por encantamentos e criaturas máxicas que só os corazóns valentes e as mentes astutas poden superar. Pero non podemos confiar só na protección máxica. Deben ser vostedes quen a atopen primeiro, quen a resgarde e quen evite que Voldemort a obteña. Por iso confíolles esa tarefa: atopar a pedra antes ca el, protexela e mantela segura. Confíen na súa intuición, traballen en equipo e lembren que a verdadeira maxia está no seu corazón.